presentalo como... Non vou a presentalo, evidentemente, é coñecido de todos a súa extensa exitosísima carreira como literato, como poeta, premio da crítica de Galicia, premio da crítica de España. Bueno, non vou a recorrer todo o teu currículum, que non é o que hoxe realmente vai nos a presentar un poema que eu teño que recoñecer que non coñecía e que é magnífico. É magnífico porque non solamente se plasma a mágoa e a ausencia fondísima que el sentía cando escribe, sino que está tamén a alma do irmán máis bello, que coñece perfectamente a súa irmá máis nova, non solamente como a irmá máis nova, sino tamén porque compartían as mesmas inquedanzas, un desde a plástica e outro desde a literatura, e que facían un tándem señal e que se plasma nesta magnífica edición do poema Berta, que editou Antón Lopo e que coordinou artísticamente Juan de Nieves. Juan de Nieves, que tampouco vou a presentalo, o comisario da mostra que temos aquí, grande amigo de Berta, e que eu hoxe, cando fixemos a visita guiada fai un ratiño, decía que ninguén podía facer esta exposición o tempo que eles a fixeron, se non era desde o fondo coñecemento que eles tiñan de Berta e da súa persoa e do seu carácter como artista. Non me vou enrollar máis, simplemente, bueno, darlles a benvida a Antón Lopo, que é o editor da publicación, e paso ya a él, que tamén quere decir unhas palabras. Boas tardes a todas e a todos. A verdade é que casi é un asalto por parte de Pepe que diga unhas palabras como editor desta maravilla que tedes aquí, que é unha plaquete na que traballamos no brau seguinte a desaparición de Berta, e na que Pepe desenvolve un dos poemas máis fermosos que eu lle coñecín, e que Yelín tal vez non son obxectivo porque tamén tiña unha relación moi estreita con Berta, e aquí non só vexo retratada a Berta, sino que tamén vexo retratado a Pepe. É unha plaquete que ten autonomía en por sí, que desenvolve unha dimensión específica dentro da obra de Pepe, pero que sobre todo coloca a Berta nese momento da creación intramuros, é dicir, na creación que il contemplou e que il viu e da que foi testemunho. É para min un placer enorme estar aquí neste momento con esta exposición, con Juan de Nieves, o que eu como persoa que tamén traballou con il nun libro sobre Berta Cácamo e con Pepe, da exposición que realizaron en Cambados, cada exposición que fai de Berta, cada traballo vai descubríndonos a todos nós pois aspectos que ni siquiera as persoas que estábamos máis próximas podíamos sospeitar. Gracias de novo, recomendo vos a lectura do poema, especialmente neste momento escoitar a voz do poeta, tamén a do curator. Moitas gracias. Bueno, libro, xa te recorda que tengo aquí Cano, da librería Paz que traballamos habitualmente desde Santa Coloma. Gracias. Bueno, boas tardes, moitas grazas a Ánxeles e a todo o equipo do museo por aceptar a miña proposta de ler aquí este poema. Creo que este acto, esta lectura, ten moito sentido. Ten sentido porque, de algún xeito, igual que na exposición comisariada por Juan de Nieves, que é o comisario, clarísimamente, e quedoume claro durante todo este tempo que eu son o subcomisario, pois digo que igual que aí está dialogando a vida de Berta a través do seu arquivo coa súa pintura, co seu traballo artístico, bueno, de alguma maneira eu quero tamén dialogar con Berta a través da literatura, a través do poema, dialogar con ela como ser humano e dialogar con ela tamén como artista. Por eso está Juan ao meu carón, porque no poema, como
escoitaredes, hai múltiples referencias á arte, á súa arte e a, en fin, ao mundo de conexións artísticas, de modelos artísticos que ela seguiu en vida. Eu este poema o escribín poucos días despois da morte de Berta, o cual me parece sorprendente porque normalmente nunca tal cousa fixen, escribir despois da morte de alguén, pero non sei por que me apareceron os primeiros versos do poema e xa non puden parar. E ao longo dun proceso de tal vez 15 días, todos os días continuaba con ese poema. Non vou decir porque non creo en fenómenos extralóxicos, por decirlo así, non vou decir que me ditou ninguén, nin ela. Pero que eu vivín esa experiencia dun xeito moi especial, con un estado mental raro, verdadeiramente raro, e que os versos fluían e que as imaxes fluían de unha maneira que nunca antes me acontecera. Bueno, e aquí está a miña vivencia, as miñas vivencias de Berta, especialmente as dos últimos tempos, ¿no? E naturalmente o do seu falecemento. Juan, por lo tanto, digo, vai facer unha serie de comentarios, tal vez en conversa, Juan dubida se os vai facer ou non, supoño que no último momento sí que os fará, alrededor deses elementos, deses contidos artísticos que hai no poema. Chega de madrugada abrupta o rumor do teu correo desencaixado. Son altas horas na luz da miña casa, pero inda comeza a noite nas ribeiras do mar onde te deitas extenuada coas materias de gloria e as sustancias inertes da tarde. E sobes aferrada á varanda e anuncias que chegache. Boa noite, meu gato. Boa noite, roseira de flores perpetuas. Boa noite, don Diego de noite, que abres os teus labios para bicarme. De madrugada, signos do teu correo louco. Falas por enriba das pombas coa gramática cansa da penumbra. Filipo di Pronaio aseguraba que mesmo na liña de fondo había cor. E cantas, cunelis, cunelis, mentres bailas, xirando sobre o teu propio eixo, e sobes, estouras, desfaleces e semellas remuiño da boca do lagares. Chegan de madrugada formas de material memoria. Estivemos 3 días colleitando exemplares de Nasarius feiferi na Lagoa dos Nenos. Eu dicía gasterópodos, dextrósiros, levósiros, endémicos, e ti, prodixio articulado, a brincar nas areas. Nasario, Nasario, Nasario feiferi. Un tempo que chegardo. Outros días, percorriches na vespa os museos de Europa. Entrabas nos salóns sin apagar motores. Descubrías centímetros, planetas, hemisferios e universos en fuga. Foi proveniencia ignota, foi expansión ensaio. O teu corpo e a vespa que apenas se distinguen, viandante centaura do bordo litoral e dos barrancos, arrebolos entre algodón de uñas e dentes de gato, como a soñar que o vento, que as ondas te transportan. Cos ollos moi abertos, anéis ou cristal craquelado de tanta risa, preguntas e preguntas, quen era o poeta Aquilino e Grisel Bariño? Aló en la manide, ao pé do río, dixen eu. E ti, Aquilino, Aquilino, cos ollos entregados ao vertido do azul de Pensilvania. Ten nome este outro azul de ozono e de xenebra? Por cal das plataformas das alturas azuis do dobre espazo vas camiñando coa cadencia dos versos de Aquilino? Son altas horas na luz da miña casa que vai para entre luz. É tarde nas calellas enlamadas do tremendo arrabalde. Ti aceleras o corazón da vespa en taquicardia polos bordos do abismo, pola liña de Alcabre sobre o mar. Atravesas a avenida central dos museos de Europa e cantas a cunelis coa voz a orar en ti. Mira agora o traballo, o poema que traballo coas mans. Abrígate con el. Protéxete do sal, das formas agobiantes, da insidia, dependencia ou desamor
e os licores amargos. O volume do poema moldease como unha porción de arxila ou de miga de pan. E son os dedos teus os que calculan o peso e a distancia. E son os brazos teus a remexer mestura de tintas de auga mol, a derramar sobre a tea extendida unha mancha de mapa arquipélago e de sangue de insecto e de flor das alturas. Vou facer galiñeiro, decías, vou facer manzaneda, vou facer calmandú, vou facer o corpo do meu corpo que gabea pola rota dos xeos de arriba. Son as formas dos picos de Europa, o curuto do monte galiñeiro desde o cuarto de estar. Eras cor ascendente, eras lúa de gas, cando chegabas aos lugares de nós e repartida, invadías a casa. Rotundamente entrabas porque viñas da vontade de ser e non marchar. Truxeches Jackson Pollock, alimentos aéreos, vegetais inconcretos, un listado de acción preparatorias e frascos con brisa do Nepal. Tivemos Jackson Pollock, tie máis eu na miña casa, vertical Jackson Pollock sobre os lenzos do mundo. Rompe o día coa enchente da maré, zarpa un balandro da praia da Calsoa, embarcas tripulante exclusiva. Vas colleitar as 300 figuras do vento sobre o papel do mar, vas procurar baleas. Balandro do tamaño da casa, os extraordinarios panos amarelos que move a brisa das primeiras horas e marchan contigo, o arrecendo do argazo, o alcatrán das gamelas, o salitre dos muros. Balandro, aló tan lonxe, alén do cabo de home, desde ali, este silencio impropio do teu ser explosivo. Atmósferas en nubes do teu corpo, a radio con inútil botón negro de luz, os cadernos parados, os círculos abertos, esas teas se manchan en perfil, o xesto interrumpido, o cadoiro de tinta que non cae. Son altas horas na luz da miña casa ennegrecida, pero comeza a noite na ribeira do mar, na liña que contornas con teu dedo rabelo, traballado de súpeto co gume da xanela guillotina, o teu dedo pincel lavado na fontela escurísima do alto, e así tinxes coas cores do silencio a pel do teu saco de lona, e debuxas os lugares da vida, Coruxo, París, Roma, Barcelona, Illa de Ons e o xardín do colexio alemán. E un sitio na arboreda para pasar agosto, afastada das flores que queiman na pel, e lembrar a aventura daquel tempo de horas felices que pintabas coa boca. Andabas namorada e a casa en expansión por enriba das dunas, a preamar metía cadeluchas e congrios, anémonas, balanos nas alcobas. Facías ondas rápidas, madeixas e torsións, e conducías a man como unha vespa polas prazas baleiras. Andabas expansiva, contagiosa, hiperbólica, triste, abrupta, sonora, impertinente, viaxeira mundial, flor preguizosa, desprendida da altura, encapsulada, habitante do patio e da terraza onde cultivas 5 plantiñas de María, recóndita e solemne, invertebrada, precisa, explicativa, serenísima, repartida entre todas as siluetas, fabricante do lume repentino, acuática e incendiaria, confusa, enguedellada, transparente, vertixirosa en pausas, rodante horizontal entre as areas, hierática no marco do solpor, difusa, extraviada e de regreso, segura do teu sitio, do teu momento único. En clandestina acción crepuscular, ordenaches a ir polas traseiras o peso de Sernán, a criatura da víscera negra. Saíron os paxaros en 100 liñas de tinta da noite mineral. Ti buscabas o trazo migratorio, decidías a forma do seu lugar no alto, entre a foz do Lagares e o fallado que soñabas en París. Escoito a St. John Perse falar dos teus paxaros e poño no poema as palabras que nos entrega, ese puro fragmento de espazo, a mancha insular
do paxaro. Cambioche Saint John Perse por Maurice Louis. Ti dasme Sigmar Polke, Motherwell, Barbara Krieger, Tapies, Bois, Miró e o campo expandido de Catalina Gross, eu douche o soño teu daquela noite. Camiñando cara a casa, desde as dunas, soñabas ar de luz en todas as xanelas. Eu só quero sentar a carón da miña nai. Ti fuches que mellor soubo arroupar a nai cando se foi facendo nena e andaba a preguntar cos labios irandeiros da sorpresa onde estamos agora. Que casa a nosa casa? Por cal das plataformas das alturas azuis do dobre espazo estás marchando, Berta? De que cor son as velas do balandro? Como se ver que a vida, miña filla, de súpeto na nube do teu corpo? E ti, efectuouse un verquido de pintura de cor azul cobalto diluída en auga sobre tea composta de algodón e poliéster de gramadura fina, preparada cunha capa de mestura de pigmento branco litopón en medio acrílico, a tea no chan e unha vez seca montada sobre o bastidor. E logo, co cabro en vertical, repintouse o verquido co mesmo ton de cor, de óleo en dúas capas até conseguir a uniforme superficie final. Así foi o poema derramándose diluído en auga, fundido en ti, no molde do rumor, campo expandido do teu corpo en ensayo de novos arredores. Preguntas cunha voz que se escoita moi perto: quen é esa muller que sobe aferrada á varanda? Quen son eu, Berta, a pequena, a que escribía o mundo cos seus ollos e cos seus dedos sinalou o mar? E nunca soubo cando sería o instante para trazar a liña do circundado exacto, e así deixou aberto o líquido das cores a verquer. Estás aí, cos teus pés nas areas e nas primeiras aguas da luz de xuño. Segues na porta, no alto da escaleira, habitante do patio e da terraza, onde cultivas 5 plantiñas de María. Precisa, explicativa, serenísima, repartida entre todas as siluetas, verquida en nos. Muchas gracias. O comisario. Aplausos para o comisario, por favor. Boas tardes a todas e a todos. Tan certo é a necesidade, a imperiosa necesidade de ler este poema hoxe aquí como unha actividade desta mostra e desta operación que o legado Berta Cácamo está facendo no Museo de Pontevedra. Digo, tan necesario é a lectura deste poema, e o digo sin falsa modestia, como innecesario absolutamente vai a ser o meu comentario das cuestións artísticas do poema Berta, no? Vou axudar dunhas imaxes, o cual é incluso máis patético, porque eu, se fora brillante, e o digo sen falsa modestia, pois tivera pensado facer un comentario que trascendese o artístico e que eu poidera facer unha especie de mistura discursiva entre o artístico e o poético e o fondo do sentimento, no? que desprende este poema de Pepe Berta. Pero seguramente non son tan brillante, no? Entón pensei no fácil, no? E no fácil, o fácil
Fascino nos gusta. Vai ser bastante vulgar, porque o que fixen foi subliñar as, bueno, as referencias... Estropeando o exemplar. Bueno, estropeando no, porque creo que é moi bonito subrayar os libros e as plaquetes. Pero claro, é unha enumeración das referencias artísticas que Pepe traza neste poema fermoso, aínda que él me dixo que non podía decir fermoso. No, creo que a palabra fermoso está gastadísima. Bueno, este gran poema, podes decir. Este gran poema. E agora, emocionándome verdadeiramente, teño que decir que este é un poema moi importante para mí, porque hai tres persoas moi importantes para mí nel, involucradas, ¿no? E si se me entende ben, eu diría, e seguramente soa un pouco raro, que a menos importante para min neste momento é Berta. E que as máis importantes son Pepe, por suposto, o compañeiro con que traballei todos estes anos, o compañeiro meu, o compañeiro de Bea, ¿no?, da súa compañeira, que é a miña compañeira. Somos un trío. Somos un trío. Entón, para mí, verdadeiramente, claro, todos estes anos de traballo con Pepe, nos non temos que agradecernos mutuamente, o facemos, pero quero decir que, en fin, que sobra decir todos os momentos que vivimos dende que Berta morreu, ¿no?, traballando para impulsar, difundir, estudiar ou estudar o traballo de Berta, ¿no? E a verdade é que a nosa amizade, que a nosa familiaridade, verdadeiramente está por enriba casi de Berta, ¿no? Por iso digo que digamos, a persoa dentro deste poema que máis me importa a mí neste momento é Pepe, por suposto, ¿no? E en segundo lugar, ou en un lugar tamén importante, o editor desta plaquete de Chanda Pólvora, Antón Lopo, un enorme amigo, o que quero moito, e polo tanto, bueno, eu me quedo cos vivos neste momento, ¿no?, con Pepe e con Antón, ¿no? Porque eu a Berta, que era amiga, e incluso boa amiga, aprendín a querela máis, lamentablemente, despois da súa morte. Co traballo conxunto que fixemos con esta perspectiva que tamén, desgraciadamente, os que xa, como todos vos, ¿no?, perdimos tanta xente, ¿no?, na vida, pues esta ollada amorosa, incluso simpática, dos que xa non están, ¿no? E Pepe e máis eu, e Bea, e Antón, pues falamos de Berta verdadeiramente como ausencia simpática, ¿no?, neste momento. E pasamos moito tempo imaginando o que Berta diría desta cousa, doutra cousa, desta exposición, deste comentario, deste análise, deste texto, desta compra dun museo. Que diría Berta, ¿no? Estaría un pouco cabreada, ¿no? Sempre estamos falando deso, ¿no? Que diría Berta, que pensaría Berta. E tamén decimos que estamos fartos de Berta, ¿no? Acabamos de decir agora nunha visita guiada, ¿no? Estamos cansados. Sobre todo porque foi unha ocurrencia eso de morrer, ¿no? Hai seis anos. Sí. Vaya ocurrencia. O sea, que marrón nos deixou. E seis anos traballando alrededor dela. Cansa. Que cansa, verdadeiramente. É unha brincadeira. Cansa facer tantas exposicións. Cansa defendela tanto. Pero tamén teño que decir que da miña carreira longa de máis de 30 anos, este traballo no legado Berta Cácamo verdadeiramente foi e é unha das cousas máis importantes da miña carreira, pola intensidade, pola fondura, polo estudo, polo análise constante do seu traballo, ¿no? Polo tanto, grazas Antón e Pepe por estar aí e por seren os meus amigos, ¿no? Bueno, este é un poema de amor, ¿no? Un poema de amor que sempre está aí e que sae como unha especie de resorte dende o corpo, ¿no? E
e dende o verbo, ¿no? E que sempre pasa cando alguén se vai. É un poema de... Me parece máis interesante case comentar este tipo de cousas. É un poema de... E cando o podedes ler, digamos, con calma, ¿no? Ainda que Pepe o transmite con moita... con moita fondura e con moita profundidade, ¿no? Pero este é un poema este é un poema que fala de Berta e da vida de Berta. Están moitos compañentes aí da vida de Berta, a Nai, a Nenez, en fin, a súa relación, digamos, con Pepe, a relación personal que tenían, ¿no? A relación fraternal que tiñan. Pero é un poema dos últimos momentos, verdadeiramente, ¿no? Véseno, ¿no? Digamos, todas as liñas deste poema, ¿no? É un poema das conversas que Pepe e Berta tiveron neses días nos que ningún dos dous sabía que Berta iba a morrer. Bueno, eu non son un crítico literario, son un crítico de arte, un experto en arte, ¿no? E son, despois de tantos anos, un experto en Berta, verdadeiramente. E a Berta aprendina tamén a través de, non solamente de estudo da súa obra, pero tamén a través de Pepe, ¿no? A mí a línea, digamos, que máis me gusta é, Antón vai recoñecer tamén, por suposto, isto, esta que diz vertixinosa en pausas, ¿no? E o comentábamos, non sei se o comentei públicamente agora ca visita ou entre nós, ¿no? Que era esta cousa de Berta, ¿no? Esta cousa parada un pouco, ¿no? Entre a mirada e o silencio, e o silencio estaba viña dun como un resorte os comentarios que lle podías facer, ¿no? Entón, unha mirada transversal, que non era nunca unha mirada frontal, os comentarios que lle podías facer, e este silencio, ¿no? Este silencio no que ela, con eses ollos de pásaro que tiña, estaba pensando, ¿no? Pensando que decir, pensando, ás veces, eu tiña a sensación de que era un silencio orgulloso e ao mesmo tempo vergonzante, como si tivera medo de decir ou de responder aos comentarios que ti lle podías facer, ¿no? Era unha cousa extraña, ¿no? que tiña Berta. Tiña unhas notas aquí, pero que non, verdadeiramente. Claro, hai moitas referencias artísticas, efectivamente. As referencias artísticas son as referencias que saíron posiblemente neses días. Non todas, ¿no? Non todas, pero non son, tamén isto falamos con Pepe, non son exactamente as referencias centrais no traballo de Berta, ¿no? Eu se tivera, aí hai unha retaíla de artistas, ¿no? Que falaremos ola deles todos, ¿no? Polke, non sei cuánto, Catarina Gross, Bárbara Kruger, non sei que. Bueno, non eran necesariamente esos artistas que a Berta lle interesaban, ¿no? Lle podían interesar, ¿no? Pero había moitos outros artistas que lle interesaban a Berta, ¿no? Porque ela é unha muller eminentemente culta, a verdade, con unha formación ben consolidada dende os anos de Barcelona, pero que afianza moitísimo máis cando se traslada a vivir a París e percorre, estuda e percorre tantas cidades, tantos museos, tantos países, tantos continentes, ¿no? Fundamentalmente as súas longas viaxes por Europa e África, as súas visitas aos museos máis importantes, o seu coñecemento de moitísimos artistas, sobre todo do século XX, e tamén o seu coñecemento de certos aspectos antropolóxicos de museos que lle interesaban moito, ¿no? Como o Museo do Home en París, ou este Museo de Antropoloxía que xa desapareceu, que se converteu, non me acordo agora en que, ¿no? Ela visitaba incansablemente todo isto, e tiña unhas referencias e un coñecemento bastante profundo da historia da arte do século XX, ¿no?
Ela, Pepe empeza a falar, esta é unha cosa simpática. Primeiro, non son o millor os artistas máis referentes no seu traballo, pero despois Berto tiña unha cousa, un fonetismo que todos os que a coñecíamos sabíamolo, non? Dentro deste sentido de humor que tiña ela, non? Entón, lle interesaba Cunelis, sí, pero lle interesaba máis decir Cunelis. Claro, naturalmente. Lle interesaba máis decir Cunelis que Cunelis. Sí, sí. Podo interrumpirte? Interrúmpeme. Bueno, os referentes de artistas que aquí aparecen son de un proceso longo da nosa vida en común. E efectivamente, lle falaba de poetas, ela me falaba de artistas que a ella lle interesaban e que eu rapidamente iba a buscar por aí, a localizar. Recordo que cando me falou de Cunelis por primeira vez eu non sabía quen era e cando descubrí a Cunelis quedei deslumbrado con él e claro, a Berta Cunelis tamén lle facía gracia ese nome e cando eu digo que Berta daba saltos e daba brincos dicindo Nazario, Nazario foi absolutamente certo, non está inventado Nazario é un Nazario Feifiri, un molusco, non? Eu coleccionaba cunchas e fui con ela a colleitar cunchas a lagoa dos nenos das cíes e cando soubo do nome Nazarius Feifiri e cando encontrábamos un Nazario, decía Nazario, Nazario, e daba brincos. E con Cunelis foi igual, porque efectivamente Cunelis ten un nome como para dar saltos, naturalmente. Bueno, pero de quen si falamos nos últimos días foi de Jackson Pollock, porque Berta trouxe a nosa casa unha reportaxe. Chegará. No, pero espera, me estás dicindo, non ve, podo interrumpirlo, pero non podo interrumpirlo. Bueno, decir, breve, breve, por favor. Breve. Quería que te antes un... Breve, breve. Un viejito de que preguntas podo facer. Pero non te adiantes, bueno, porque Pollock va a chegar. En definitiva, estes autores, estes artistas, son referencias que ela me transmitía ao longo dun tempo. E cando nos intercambiamos, eu lle daba un poeta, eu daba a Saint John Perse, para que o lese, igual que pasou con Aquilino, non sei se podo falar de Aquilino. Pero, e ela me contestaba, pues, me daba a Motherwell ou me daba a Boyce ou xa está. Xa está. Sí, sí. Bueno, Cunelis lle interesaba, a verdade, ¿no? E posiblemente ela coñeceu Cunelis, que como sabedes é un dos artistas máis señalados da arte póvera, ¿no? Deste movemento de artistas establecidos en Italia nos anos 60 e 70. E posiblemente ela, como digo, nas súas viaxes por infinidade de museos europeos, coñeceu a obra de Cunelis, ¿no? Pero tamén hai que decir que no momento da implantación en Santiago de Compostela do Centro Galego de Arte Contemporáneo, que verdadeiramente foi aí onde eu coñecín a Berta, no ano, vamos a ver, 94, 95, ¿no? Fundouse o CEGAC 94, 93 posiblemente, sí, pero 93 foron aquelos experimentos previos e Gloria, penso que o 94 é cando se fixo a exposición do outro gran artista póvera que foi Giovanni Anselmo, ¿no? Recentemente fallecido. Entón, cando ela... Esta é unha parte importante da nosa biografía da Antón tamén, ¿no? Cando verdadeiramente se implanta en Santiago de Compostela o CEGAC baixo a dirección de Gloria Moure, esa especie como de explosión dun centro de arte contemporáneo que non tiña precedentes en Galiza, ¿no? E con esa programación donde moitos artistas descoñecidos para a maior parte da xente se fan estas exposicións. De Cunelis non se fixo unha exposición, pero mercouse esta peza, ¿no?, que temos aquí, ¿no? E Berta viviu como eu, que traballei nese período no inicial, fundacional, no CEGAC, pois viviu tamén con moita intensidade, en o caso de Berta, e non é, en fin, pertinente falar de moitas outras cosas polas Cais Berta viviu intensamente o período do CEGAC, cuestións que tamén foron para todos nós, profesionais e personais, de algún xeito, ¿no? Esta peza que foi mercada por Gloria no
no seu momento, pues, foi unha peza tamén importante para Berta, ¿no? Esta peza, porque para Berta o arte pobre era importante. Ela era unha pintora e os artistas pobre, verdadeiramente, poucos son pintores, ¿no? Son artistas máis de antiforma, ¿no? Esta é unha peza tamén de antiforma, ¿no? Está ese cadro negro, que é un cadro malevic, de algún xeito como a fin de arte, e despois están todas estas pequenas estantes dos que surde este fume, ¿no? Que hai que facer cada vez que a peza se monta, ¿no? A peza é un casi nada, este fume lle dá absolutamente toda a potencia poética, ¿no? Bueno, a Berta lle gustaba moito Cunelis, como a todos nos. Creo que todos aprendimos a amar de algún xeito a arte pobera nesa institución, nesos anos, ¿no? Esa institución continuou sendo importante para todos nós, ¿no? Aí, esta é unha foto recente da exposición que temos aquí na sala do Museo de Pontevedra, con dúas traballadoras do museo, e quería incluir esa peza que Pepe, que a peza que está a dereita, que Pepe nomea no poema que é Proveniencia Ignota, ¿no? Que unha desas pinturas, falei agora de outra, que é a tijera de Atropos, ¿no? Atropos, ¿no, Pepe? Sí. Son estes cadros que Berta pinta en Roma cando é becada pola Academia Española no ano 93, 92-93, e pinta, por exemplo, esta pintura moi fermosa deses anos, moi elemental, moi sutil en termos cromáticos, ¿no? E aparece tamén citada aquí no poema de Pepe. Hai unha certa señaloxía no poema que ten que ver con esa institución, de algún xeito, ¿no? Tamén cita, en algún punto, di: foi proveniencia ignota, foi expansión ensayo. Expansión ensayo foi o título da última exposición de Berta en vida, que foi unha exposición retrospectiva que se fixo no CEGAC no ano 2016. 16, pensas? Ou 17? Eu creo que 16. Bueno, foi a última exposición. Eu creo que no 16, pero 16. Posiblemente fose no 17. Creo que foi no 16-17. Empezou unha 16, posiblemente. Pois entón así mellor. E rematou unha 17. Sí. Bueno, esta foi a primeira exposición retrospectiva. Berta tiña co CEGAC unha relación difícil por moitos motivos, pero fundamentalmente porque, e despois imos ver unhas imaxes, porque fixo un proxecto específico que veremos agora, do que nunca tivo unha publicación, ¿no? Entón, para Berta facer esta retrospectiva apresurada tamén no CEGAC nese momento, comisariada por David Barro, foi casi como unha especie de xustiza, de volver a estar no espazo do CEGAC, ¿no? Algúnas das obras que están aí están nesta exposición tamén, como esa peza fantástica que está ao final aí, o triple recorrido, que é unha peza do ano 88, despois está a peza de... Fíxate que cando se fixo esta exposición, pues non, ninguna destas pezas estaba colocada institucionalmente, ¿no? E agora a peza do medio, do lado esquerdo, é a peza que ten o Reina Sofía, a outra que está máis alonxada é a peza que mercou tamén, que comprou o Instituto Valenciano de Arte Moderno, ¿no? Bueno, ela non podería adivinar nese momento que estas pezas importantísimas pasaran, digamos, ás coleccións, aos relatos de dous dos museos máis importantes do noso país, ¿no? Ui, non me va. Ah, sí. Bueno, estes son uns papéis, este fermosísimo libro de artista, ¿no? Estes son os papéis un pouco preparatorios ou que teñen certa relación co proxecto que Berta fixo no ano 96, posiblemente unha cousa así, no doble espacio do CEGAC, ¿no?
O doble espacio de Cega, que era un espacio de proxectos, donde moitos artistas importantísimos, tanto españóis como galegos e internacionais, fixeron, digamos, propostas específicas, ¿no? Estes son, digamos, debuxos que teñen que ver con esa idea de planos, ¿no?, que están voando, digamos, no espazo. E o primeiro proxecto que Berta fai tridimensional, ¿no?, o arquitectónico, se queredes, ¿no?, é un debuxo no espazo, ¿no?, aproveitando un dos... Está ao revés, por certo, está ao revés, porque a liña, digamos, de abaixo é a que ten que estar arriba. A ver se temos sorte ca seguinte, sí. Entón, aproveitando, digamos, esa pasarela que coñecedes ben do CEGAC, ¿no?, fixo dúas pasarelas máis en diferentes direccións dentro do espazo, pintou unas deste azul ultramare, por certo, un azul que penso que sobre o que reflexiona a partir daquela exposición importante de Giovanni Anselmo no CEGAC tamén, que utiliza este ultramare como para trascender, digamos, o espazo e ir máis alá, ¿no?, do lugar onde se sitúa, ¿no? Bueno, referencias, como digo, neste poema a situacións e a obras do CEGAC son importantes tamén, ¿no?, porque para ela, independentemente de certo sufrimento por cuestións que tiñan que ver con non ter tido unha publicación ou cousas máis personais, digamos, que pasaron ali e que nos pasaron a todos, pois aparecen, como non podía ser de outro xeito, tamén no poema. Bueno, Pollock. Pollock. ¿No? Lle interesaba a Berta Pollock, ¿no? Pollock, un dos artistas máis importantes da primeira metade do século XX, fundamental na pintura abstracta internacional, pero o que se chamou a abstraction painting norteamericana. Eu creo que o motivo que ti empezaste a falar tamén aquí de introducir o nome de Pollock é que neses días, ¿no?, de intimidade entre vos, vichedes esta película. Vimos unha película que trouxo ela a nosa casa uns días antes da súa morte. E, bueno, eu creo que admiraba a Pollock, e ademais, a mí me parece, desde a miña ignorancia en temas de arte, que hai alguna conexión entre Pollock e os Berquidos, ¿no? Que, por certo, eu cambiei a miña perspectiva sobre os Berquidos grazas a Juan. Ahora me interesan menos, pero en un momento dado, cando eu, bueno, iba ás exposicións de Berta, iba ao seu estudio, comentábamos, pois os Berquidos eran unha parte fundamental da súa obra. E, de feito, no poema estou falando constantemente de Berquidos, pero non tanto do resultado como dos procedementos. E os Berquidos como algo casi da súa propia vida, ¿no? Berquida en nós, era Berquida en nós, etc., ¿no? Pero, bueno, sí, eu non sei hasta que punto a ela lle interesaba moito Pollock ou non. Si lembro con toda claridade que esa película sobre Pollock a ela lle encantaba e que estivemos comentando os asuntos e que, bueno, pues era moi... Bueno, que Pollock é desas figuras da arte universal que se teñen que interesar de algún xeito, ¿no? Eu penso que a súa pintura está bastante alonxada dos preceptos ou dos principios, digamos, polo menos de certos artistas. Está máis cercana de outros artistas do expresionismo abstracto norteamericano que de Pollock, ¿no? A mí o que quería traer aquí con esta foto de Pollock, ¿no?, facendo este dripping, ¿no?, eu penso que a conexión entre Pollock e Berta, salvando todas as distancias históricas, obviamente, e de outros artistas norteamericanos dese momento, é a performatividade, máis que o motivo, digamos, da pintura, ¿no? Berta, verdadeiramente, eu non creo ni siquiera que teña moito que ver cos Berquidos a pintura de Pollock, ¿no? Pollock era un tipo que performeaba constantemente encima da pintura, e a pintura, o lenzo, era o escenario, digamos, para facer unha especie de danza, ¿no?, utilizando o instrumento da pintura, batendo a pintura, digamos, contra a superficie blanca do lenzo, ¿no? Creo que está, digamos, este cambio de un tipo, e digo tipo, que se sitúa en frente da pintura,
frontalmente a alguén que se sitúa encima, digamos, da pintura, é o cambio verdadeiramente trascendente. E Berta pintaba así, obviamente. E penso que ese é o interese fundamental e a conexión que ela ten con Pollock, por exemplo. Con Pollock, a ver se a seguinte imaxe. Ui, perdón, eh. Aquí hai un salto con unha peza, a ver se podes buscar cando falas dos sacos, Pepe. Dos sacos? Sí, tes aí unha cousa. Mira, sí, xa o teño. Sí, sí, sí. Páxina 7, ao final de todo. Está ben traída aquí porque esta é unha pintura tamén de construcción, non de construcción frontal, sino casi de unión, digamos, entre as lonas que configuran esa gran lona que se chama Catro Sacos. Esta outra das pezas que mercou este ano o Reina Sofía. E que dís, Pepe? E así tinxes coas cores do silencio a pel do teu saco de lona. Penso que estas obras están máis relacionadas. Esta é unha imaxe da exposición que fixemos tamén dentro do legado no Patio Herreriano de Valladolid hai 3 anos. E penso que esta é unha imaxe que, aínda que a poética non ten moito que ver tampouco co expresionismo abstracto, sí que hai máis conexións polo feito e tamén con este movimento de support surface francés, no que lle daban moitísima importancia a propia historia e a propia memoria dos materiais, no? E de feito, aínda que a foto é moi mala e que non se ve ben, verdadeiramente casi son unhas lonas cosidas, no? Pintadas e voltas a pintar unha outra vez, no? sobre o mesmo motivo, no? Penso que hai unha relación máis tamén polo tamaño, no? Polas dimensións desta pintura francamente madura para ser feita, digamos, esta me parece que é do ano 91, se non me equivoco, é dicir, unha pintura de París. Por lo tanto, Berta tiña como 27 anos, no? Quero dicir, ela aprende, por suposto, todas as leccións da performatividade do expresionismo abstracto norteamericano, no? Aquí se ve un poquinho mellor. Tiña un vídeo fabuloso, pero non me deixou cargalo para que mostrarvos como hai que manipular esta peza para colgala, no? Porque esta non é unha peza rígida, non ten un bastidor, no? É unha peza, é unha lona, no? Que hai que tratala con moito cuidado para pendurala na parede, no? Bueno, perdonade. Horas felices tamén citas aí, non? Sí. Este é o título desta exposición que Pepe cita tamén aquí, porque é un título dunha serie importantísima do ano 96 de Berta, que xa na que introduce a cor, non? Sempre con esta especie de cualidade que falábamos ahora na visita, casi intestinal das formas, non? Como dís? Ah, ela está buscando un espacio. Non vou revelar todos os detalles desa búsqueda, pero foi unha búsqueda moi consciente. Ela quería, no proceso da súa enfermedade, no proceso da quimioterapia, descansar ese verán en un lugar fresco e lonxe de ruidos e tal e cual. Bueno, entón busca un sitio na arboreda para pasar agosto, afastado das flores que queiman na pel, e lembrar a ventura daquel tempo de horas felices que pintabas coa boca, que non eran realmente horas felices. É dicir, no título de Horas Felices hai unha clarísima ironía. Foi unha época bastante triste da súa vida, ou das horas felices. Pero, bueno, ese título o utilizou, sí, con un sentido claramente irónico. Sí, bueno, bueno, é o título de feito desa exposición que fixemos no patio, pero porque é o título desta pintura de moitas outras, no? Que sempre están constituídas por esta especie de formas orgánicas intestinais que se apretan, no? unhas con outras, no? Pero efectivamente é un título, eu non sei se podería decir irónico, pero verdadeiramente sí é un título dunha etapa da súa vida que non foi especialmente feliz, sino máis ben triste, no? Por cuestións de tipo amoroso, diría eu, no? Eu penso que
dentro dos artistas norteamericanos da primeira mitad do, bueno, nacidos a principios do século XX e que traballan sobre todo nos anos 50 e 60, ten moita máis relación con un artista máis femenino que Pollock, que Morris Louis, ¿no? E de feito, o que penso que la toma de Morris Louis, que lle interesaba moito, neste caso sí, penso eu, esta especie de entendemento do cadro como algo que pode continuar, ¿no? O sea, que aí vemos solamente como unha especie de fragmento, pero que ten unha continuidade por arriba, por abaixo, por a dereita e por a esquerra. Morris Louis é un artista menos agresivo que Pollock, ¿no? É un artista máis, o que se podría entender como un artista, e non o digo ben consciente do que digo, como un artista máis femenino, como un artista máis que non é agresivo, digamos, co feito de pintar, aínda que Louis tamén se poñía encima, digamos, pero facía estas líneas cromáticas, máis armónicas, non era exactamente o universo de Pollock, ¿no? Eu penso que ela, aínda que non está, permitidme traer aquí a colación a unha artista norteamericana que nace no ano 28, é dicir, ela verdadeiramente é alumna de algún xeito de Pollock e de Louis, no que Helen Frankenthaler, que é unha artista neoyorquina, non tan considerada, e atraigo neste pequeno discurso tamén para facer fincapé no, digamos, no papel que as artistas mulleres desa época tiveron, porque Frankenthaler verdadeiramente era un artista tan importante como a calquera destes outros dos que cite, desde logo que Louis, por suposto, ¿no? Traigo esta foto porque ten, bueno, unhas certas, penso que a Berta lle gustaría esta foto na que ela aparece casi como neste espacio de pintura expandida no chan, nas paredes, etc. E desde logo a poética da pintura ten máis que ver co traballo de Berta, ¿no? Ainda que Berta non utilizaba estes tonos tan apastelados, pero penso que a concepción da mancha, o desvaimento da cor e todo eso ten moito máis que ver co traballo de Berta, ¿no? Esta é unha obra emblemática desta artista norteamericana que era unha niña bien, casada con Motherwell, que é un artista que imos ver máis adiante, ¿no? Esta é unha pintura do ano 52 que se chama Montañas e Mar, Mountains and Sea, que foi unha pintura moi aclamada nese momento, aínda que as mulleres tiñan un lugar moito menos destacado, moito menos aberto, digamos, que os homes nesa... Esta é unha cuestión que debatimos tamén moitas veces Pepe Maiseu e con outros artistas tamén, ¿no? Que é a, digamos, cal era verdadeiramente a posición de Berta como muller no ámbito da pintura. Berta era unha feminista, pero non era unha feminista activista, desde logo, ¿no? Entón, eu estou totalmente convencido de que coñecía o traballo destas mulleres artistas norteamericanas e algunhas artistas europeas, pero non ten Berta tampouco unhas declaracións dende o punto de vista de feminista activista neste momento, pero estou convencido de que ela se podía sentir máis perto deste tipo de poéticas que desta masculinidade un pouco violenta dos artistas máis que Pollock, ¿no? Pero sobre todo dos artistas como Pollock, ¿no? Do que estaba verdadeiramente perto Berta era da pintura reflexiva e analítica europea, ¿no? Esta é unha pintura de Sigmar Polke do ano 79, non é? Sigmar Polke ten unha obra inmensa, un artista que comeza a pintar no, a finais dos anos 50 en Alemania. Esta xeración de artistas como Polke, Richter, que non está citado, e sobre todo Blinky Palermo, que son todos discípulos de Beuys, son os artistas que verdadeiramente fixeron mella no pensamento e na práctica artística de Berta. E son os artistas, además, que ela coñeceu e visitou nos grandes museos europeos nese momento, nas súas frecuentes viaxes
por Alemania. Esta é unha pintura, bueno, bastante específica de Polke, porque ten moitas conexións co pop art, ¿no? Pero Polke é fundamentalmente un pintor político, ¿no? É un pintor político cando fai este tipo de pinturas e tamén cando traballa estrictamente como un alquimista da pintura. Esta parte de alquimia da pintura é a parte que verdaderamente lle interesou a Berta, tanto de Polke como de Richter, como de Palermo. Podo che fazer unha brevísima interrupción. Claro, eu escoitei antes o nome de Pfaffenfaller, non? E seguro que Berta me falou de Pfaffenfaller, pero como metes Pfaffenfaller en un poema? Claro, é dicir que hai que conseguir un efecto rítmico determinado e a pobre Pfaffenfaller dificilmente vai entrar en un poema. Entendes? E me pasa o mesmo con Richter. Entón, coas referencias que eu tiña, dixen, a ver como consigo aquí o ritmo. Entón, tirarme Sigmar Polke, Motherwell, Bárbara Krieger, Tapies, Bois Miró, fíxate que Miró é unha aguda. Entón, acabas o verso en aguda. Non, esas cosas son fundamentais na construcción dun poema. Por suposto. Por eso hai referentes que non van. Xa dicen que verdadeiramente teño pouco que decir, Pepe. No, home, no, pero, eso non é o que decir. Bueno, líbreme Dios de decirche os artistas que diréis que poder no poema. Sí, claro. Trato de, a partir do teu poema, expandir de algún xeito no o que seguramente nada. Foron os estou intereses aclarando. Da pintura de Berta en ese momento. ¿No? Bueno, quería aclarar un eso que esta pintura de Polke que traigo aquí non é verdadeiramente a pintura na que Berta podía sentirse máis identificada, ¿no? Pero Polke ten un corpus pictórico desde esta perspectiva alquimista que ela sentía moi próximo, ¿no? O que sí lle interesaba era Motherwell, outro americano tamén nacido a principios do século XX, que traballou moito coas imaxes, digamos, e con os homenaxes á República Española, por certo, ¿no? Marido de Frankenthaler, tamén no seu momento, e penso que esta perspectiva norteamericana da pintura, este uso dos negros e dos blancos que Berta ten, sobre todo nas pinturas de París, sí que está moitísimo máis relacionado, digamos, ca obra de Berta. Eu lembro ter visto unha exposición de Motherwell no Reina Sofía, e cando volvín a Vigo, ou a Coruxo, comentei a Berta, oye, vin un tal Motherwell, quedé asombradísimo con ela, máis creo que tens bastante que ver. E dixo que sí, e me parece que o celebramos dando saltos. Saltando, dixo, Motherwell. Bueno, creo que os que coñecedes un pouco a obra de Berta vedes, digamos, a relación moito máis clara entre este tipo de pintura esencialista na que o trazo está ben presente, a expresividade do trazo está presente, pero que está construída, digamos, por este tipo de presencias, ausencias da cor, ¿no? Do negro, fundamentalmente, e hai obras nesta exposición que teñen certas referencias a este tipo de pintura, ¿no? O resto dos nomes, por que non os lees outra vez os nomes? Outra vez? Lee, Pepe. Cámbioche Saint John Peirce por Maurice Louis. Ti dasme Sigmar Polke, Motherwell, Bárbara Krüger, Tapies, Bárbara Krüger. E o campo expandido de Catalina Gross. Eu creo que é o campo expandido de Catalina Gross, que ahora non o lembro moi ben. Era algo que a ela lle interesaba moitísimo. Sí, Catalina Gross lle interesaba. Eso sí que é dos últimos tempos, non digo os últimos días, pero sí dos últimos anos en que falábamos de pintura e de poesía. É dicir, eu lle pasaba poetas e ela leía poesía. Por exemplo, aí está Aquilino Iglesias Bariño. Quén é Aquilino e tal? E, bueno, Aquilino sí que foi unha referencia dos últimos días. Eu lle prestei un libro de Aquilino, leí un poema de Aquilino na miña casa, na nosa casa, nos últimos días. E o campo expandido de Catalina Gross. Eu douche o soño teu daquela noite. Bueno, estes son unha serie de nomes. Por exemplo, Bárbara Krüger era unha artista referencial para todos nos neses anos, ¿no? Absolutamente, ¿no? Unha artista política, feminista, alemana, importantísima, digamos, para ese momento político que se está vivindo e tamén para futuras xeracións, ¿no? Non ten nada que ver ca práctica de Berta, pero bueno, a Berta non lle interesaba solamente a pintura, ¿no? Lle interesaba as artistas potentes dese momento, sobre todo lle interesaba moito esta transmisión política, ¿no? Ainda que
a transmisión política da arte é unha cuestión sobre que o mellor ahora non é o espazo para reflectir, pero a transmisión política se fai dende a pintura tamén, por suposto, ¿no? O feito, no caso de Berta, de ter elexido a pintura como linguaxe para expresarse o finales dos anos 80 e principios dos 90 é unha actitude política, verdadeiramente, ¿no? Quero dicir, a política non solamente é unha certa denuncia sobre a situación da muller como nas obras de Bárbara Kruger, ¿no? Sino tamén a toma, digamos, de decisións. Polke é un artista político, Berta, de algún xeito, tamén ten un contido político no seu traballo. Tapies, ¿no? Que tamén o citas aí nesa retaíla apresurada como de artistas, ¿no? Sin embargo, Tapies é la que se formou en Barcelona no momento no que na facultade, na Escola de San Jordi, que era unha das escolas fundamentais de arte nese momento en no Estado español, en Cataluña, non era, o sea, nos temos algunha obra no legado lixeiramente Tapies. Sí, de feito chamamos o Tapies. O Tapies. Temos unha que chamamos o Tapies, porque está feito tamén con unha tea de saco, que era moi típica tamén da... A mellor de Tapies, cuidado. No. Bueno, sería estupendo que fora Tapies, ¿no? Pero eu preferiría que fora Tapies que Berta. Por eso. Sí, sí. Pasta. Pero Berta, hai que... por eso, a traigo aquí porque está... está nesta relación de nomes que Pepe introduce no poema, ¿no? Pero tamén para facer un comentario, porque Tapies, eu non falei nunca de Tapies con ela, pero non era exactamente o tipo de práctica que lle interesaba. Lle interesou a situación da abstracción en Cataluña, pero estaba moito máis perto de, por exemplo, Hernández Pijuán, que foi maestro dela e que foi un artista moito máis cercano á súa sensibilidade, ¿no? Non lle interesou nunca a Berta esta cosa. Cando Berta non fai arte matérico, fai unha profundidade que non ten que ver ca materia, ten que ver con certos elementos, con certa rugosidade da pintura e sobre todo con unha capacidade que ten asombrosa para crear unha sorte de profundidade na pintura a través do color, ¿no? Pero non é unha pintura, non é unha pintora matérica e non lle interesou nunca ese tipo de práctica. Pero bueno, Tapies e Tapies, obviamente, ¿no? Outro Tapies. Lle interesaba moitísimo máis Joseph Beuys, ¿no? Tamén o alemán, o maestro de todos os artistas e os pintores como Polke, como Richter e como Palermo, ¿no? A obra de Joseph Beuys, que é unha obra eminentemente política, é enorme, inmensa, se reparte entre esculturas políticas, entre pinturas, entre acción, sobre todo, pero tamén é un extraordinario dibuxante, ¿no? E dibuxa a historia da cultura, de algún xeito, ¿no? Relacionada, digamos, con un mundo que xa non existe e que el reflexa dunha maneira elegante e inteligente nestes debuxos que penso que neste caso sí, e por eso escollín este para mostrarvos, están moi relacionados ca práctica tamén de Berta no papel, ¿no? Berta dixo nunha oportunidade que uno dos retos que lle gustaría facer era facer unha retrospectiva en papel. Creo que o dixo, ou polo menos mo dixo a mí cando estaba preparando a retrospectiva do CEGAC, ¿no? Es que a mí gustaríame facer unha retrospectiva de papel, ¿no? Nos lle cumplimos, digamos, este capricho cando fixemos unha exposición pequena, pero con moitísima obra na Galería 34-5 anos, ¿no? Este é o mundo verdadeiramente que lle interesa a Berta, ¿no? Con estas formas que teñen que ver cas formas culturais, ¿no? Que teñen que ver con formas primitivas que aluden a momentos, digamos, culturais pretéritos que Beuys pensaba que tiñan que ser recuperados tamén para dignificar a política e a vida pública. E Miró, por suposto. Eu penso que Miró sí que é
unha especie de leitmotiv constante na obra de Berta, ¿no? Este é un mirón moi esencialista. Hai certas pezas de Berta, sí, ¿no? Moi mironiana. Caladas, ¿no? Que teñen esta profundidade, esta esencialidade que ten Miró, ¿no? Penso que Miró sí que é un artista que el admirou sempre moito na... Non é un artista mironiana, pero penso que é un artista que sempre lle impresionou moito, ¿no? E ten algunhas obras, sobre todo na prevalencia dos brancos, no protagonismo destes brancos, que veñen precisamente deste tipo de pinturas de Miró. Esta é Catarina Gross, que é un artista xa moito máis contemporánea, que artista, digamos, non sei como diste aquí, ¿no? O campo expandido de Catarina Gross. O campo expandido, ¿no? Que era como o campo expandido de Frankenthaler tamén, ¿no? Que vimos antes, ¿no? Este tipo de pintura que se deixa levar, aínda que penso que tampouco é a práctica es exactamente de Berta, ¿no? Esta é unha exposición importantísima que esta artista, que Catarina Gross fixo na como se chama, na Hamburger Bahnhof de Berlín. Esta pintura incesante, ¿no? A pintura, sabedes, que ten pasado por momentos de... A pintura é a práctica artística máis cuestionada sempre, ¿no? Esta é unha desas artistas, desa xeración de artistas que irrumpen no ámbito da pintura e que entenden a pintura como unha especie casi de arquitectura ou de campo espacial, ¿no? E lle interesaba nese sentido, ¿eh? Non no sentido estético exactamente, sino no sentido de que a pintura fose como un campo expandido, ¿no? Os Berquidos. Aquí teño que facer un, en fin, pequeno discursito sobre Os Berquidos, ¿no? Porque moita xente que estivo vendo esta exposición tamén estes días e que non estivera no momento de inauguración preguntoume o mesmo, ¿no? Por que non hai Berquidos? A mí non me gustan Os Berquidos de Berta. E tive problemas con ela por este motivo, ¿no? Porque en vida lo dicen, ¿no? E Pepe Maiseu temos falado moito dos Berquidos, ¿no? Cando fixemos a exposición do Patio Herreriano, pedimos tres Berquidos moi específicos a un coleccionista de Santiago, moi fermosos, que parecen máis manchas de Rothschild que Berquidos, ¿no? Bueno, cando és comisario tes que seleccionar e tes que privilexiar o que che parece que é importante dunha trayectoria dun artista. Eu estou bastante obsesionado cos anos 90 de Berta, pero nesta exposición hai moitas obras anteriores aos anos 90 que me parecen bastante interesantes e características de Berta, sobre todo esas pezas que ela pinta entre o ano 80, triple recorrido, por exemplo, 88, 89... estas pezas que teñen un alto componente simbólico, que parecen remitir a culturas como primitivas, que teñen formas como abovedadas, que hai como laberintos nelas, ¿no? É unha pintura que ela podía ter desenrolado máis no tempo, pero que verdadeiramente cando chega a París corta, e creo que triple recorrido, esa gran pintura que temos ao principio, é como epígono deste tipo de pinturas, porque ela enganchase, digamos, a esencialidade da cor e do espacio dentro da pintura, ¿no? Os Berquidos empeza a pintalos no ano 2000-2001, e a mí Os Berquidos parecenme, no fondo, seguro que vos sorprende esta afirmación, pinturas figurativas no fondo, ¿no? Os Berquidos teñen unha clara referencia aos vertidos do petróleo no mar. Ese é o contido, digamos, político deste tipo de obras, ¿no? Son obras que la comeza a facer como unha especie de denuncia nese momento, ¿no? Das manchas de petróleo. Ela tiña unha grande sensibilidade, por suposto, a naturaleza e ao mar, e penso que comeza... A ver, penso que ten a necesidade, por primeira vez na súa vida, de cortar bruscamente e de comenzar
outra investigación, ¿no? Seguramente porque todas estas pinturas de trasectos circulares que temos algunha na exposición, as pinturas de bandas, as pinturas donde a cor ten un protagonismo enorme, penso eu que consideraba ela mesma que non superaran a súa pintura forte dos anos 90. Non, é difícil saber por que ela comeza a facer esta autoimposición dende esta pintura tan aberta e tan libre e tan conceptual de algún xeito a esta figura, a estos vertidos tan concentrados, ¿no? Ás veces mesmo, e Pepe máis eu o sabemos, non é o xesto de tirar a pintura exactamente contra o lenzo, ¿eh? Si faino, pero non é exactamente esta táctica, ¿no? Ela lle interesa perfilar... Hai varios tipos, ¿eh? Hai varios titos, pero lle interesa, temos moitos que lle interesa perfilar despois esta mancha en todos os seus fiordos e todas as súas ramificacións, ¿no? Ela na súa tese doctoral, que sí, o estudio dos seus propios procesos creativos en relación cos verquidos, fai unha clasificación exhaustiva de 5 ou 6 modelos, 5 ou 6 tipos: o verquido libre, o verquido non sei que, e logo está o verquido repintado. Fai o verquido primeiro, pero logo repinta, corrixe e mesmo fai esas bordes, que son, é o que menos nos gusta, o bordito este. É que penso que... Pero claro, ela está pintando como, como se chama aquel home que pintou a pincelada, que pintaba, sí, a pincelada. Lichtenstein. Pois ela, de alguna maneira, está pintando o verquido. O sea, pintando, como dice Steve, exactamente, é figurativo. Es que eu penso, e non é peyorativo ser un pintor figurativo, por suposto, ¿no? Pero penso que unha pintora que fixo estas... que sempre tratou a pintura desde esta vía de experimentación, con estes grandes campos da cor, con esta liberdade, con este entender a pintura como que hai algo máis e que continúa despois, penso que se pecha e se constriñe un pouco con estes vertidos, ¿no? E moita xente me pregunta por que non introduzco estes vertidos nas exposicións, ¿no? E a razón é esa, que no fondo nos, como cureitos ou como expertos ou que sexa, tamén, sobre todo cando o artista non está e temos que facer, digamos, estas exposicións, neste caso retrospectivas, tamén temos que, digamos, orientar a importancia da figura dos artistas en determinados momentos, ¿no? Por suposto que fixo moitísimos vertidos, hai grandes amantes e colectores, incluso máis privados que públicos, deste tipo de pinturas, pero a mí sempre me pareceron como unha especie, eu teño que decir, como unha especie de retroceso no seu proceso. E falámolo, falámolo de algún xeito. Ela fixo esta exposición na Casa da Parra, por exemplo, que estaba basada nestes vertidos. En a exposición retrospectiva do CEGAC, de pronto tamén pinta na propia parede da arquitectura do CEGAC estes vertidos elevados, que a mi modo de ver están loitando de algún xeito con unha maneira de pintar moito máis libre e moito máis grandiosa, digamos, ¿no? Creo que isto é un exceso retórico na súa pintura, aínda que nos fondos, si é que entendemos o fondo como que non é azul neste caso, continúa a estar esta maneira que ela tiña de pintar, de buscar certas profundidades que non son profundidades exclusivamente espaciales, son profundidades casi mentales, ¿no? E a mancha aí sempre me pareceu como agresiva, ¿no? En fin, Berta. Quería decir que non estamos en absoluto cansos de Berta. No. Que non. Que vamos a seguir.
ainda que ahora se culmina de alguna manera un proceso, que o proceso sí. que fixemos nós e que vai descontinuar vos, en parte, no, no, en fin, onde temos a obra de Berta e tal e cual, pero eu creo que vai vir unha nova fase, diferente a anterior, de traballo alrededor da obra de Berta, en gran medida desde o momento en que pase ao museo o arquivo, que non nos vai obrigar, felizmente, a continuar en diálogo co traballo de Berta, non? De modo que non estamos, era unha broma, naturalmente podedes entenderlo de sobra, porque pero o que sí podemos, e sobre todo Juan, estar canso do seu traballo, que foi ao longo destes anos un traballo ímprobo, e o que sí, non tanto, non tanto. Os subcomisarios podemos perfectamente sentarnos a descansar. Bueno, cando Juan estaba aquí montando a exposición, eu ni siquiera existín de subcomisario, estaba sentado nun sofá mirando o que facías. É dicir, non, o esforzo de Juan foi enorme e en esta exposición, moi especialmente, porque tuvimos pouco tempo para montala, e entón, bueno, o sea, eu, todos sodes conscientes, o equipo do museo, como tivemos que traballar, como tiveches que traballar vos, Juan, de maneira moi especial. De modo que eso cansa, naturalmente, cansa. E despois cansa por supuesto, tamén... Por supuesto, era unha butada. Unha butada. Xa pero... dicen no primeiro momento que unha das cousas máis fermosas que fixen na miña carreira profesional é traballar no legado de Berta Calcán. Claro. E logo, isto último que acaba de dicir Juan, me parece dunha enorme valentía pola súa parte. Eu, antes de que se montase a exposición, decía allí, non vas meter ningún vertido. Mira que te arriesgas que moitísimo, Juan. Porque hai certa parte do público que quere aplaudir os vertidos. Juan dixo que non. E, bueno, ten todo o reito do mundo a facer esa análise. E como eu, ademais, en todos estes anos aprendí moitísimo de Juan, pois, a verdad, aprendí a mirar con outros ollos os vertidos, claramente. O poema está cheo de vertidos, porque en aquel momento aínda non falábamos. Bueno, eran importantes para ela. Claro. O que pasa que, eso sempre o decimos Pepe Maiseu tamén, cando un artista xa non está, hai que tomar decisións. Ah, claro, claro. E as decisións que tomas non sempre son as que o artista o mellor tomaría. Pero se ti te pos nesa situación de que diría... Que... Nos podemos decir que pensaría Berta, pero así de coña, ¿no? Pero verdadeiramente non decimos que pensas, lle gustaría a Berta, que facemos? Non, sempre tomamos decisións de algún xeito directas, valientes con, na dirección que pensábamos que tiña que ir o traballo de Berta. E eu penso que non nos equivocamos. E eu obedezo. Ele que toma as decisións, eh? Eu obedezo. Paga pena ter este libro, esta plaquete. É moi barata e tamén se apoia a unha editorial impresionante, Chanda Pólvora, unha das mellores editoriales da poesía en galego, ou se non a mellor. Paga pena telo, a verdade. Moitas gracias.